A xornada iniciarase cedo a partir das 11 da mañá cando tome a saída a primeira bandeira Festa do Percebe de Aguiño. Por primeira vez a Liga vai a competir en aguas de Aguiño, xa que hasta ahora a única regata que se fixera pois fora fai uns anos un campeonato galego, e por primeira vez a Liga Galega de Traíñas pois acude a Aguiño, non? A regata comenzará ás 11 da mañán, desenvolverase desde o porto de Aguiño hacia fora, hacia máis ou menos co rumbo hacia Sálvora, e se podrá ver desde onde está a depuradora, non? Rematada a competición, procederase a entrega dos percebeiros de honra, que este ano recaerán sobre Kiko Cadaval e a Asociación Francisco Lorenzo Mariño como homenaxe póstuma ao párroco de Aguiño. A mediodía comezará a degustación gastronómica na que se repartirán 1000 kilos de percebe en racións de 300 gramos a 15 euros. Intentaremos coller ao pé dunha tonelada de percebe, que é o que suele ser habitual, esperemos que chegue, ojalá, ou tamén ojalá non chegue, porque se non chega será porque temos máis xente que é do que temos habitualmente desde que empezou que é a Festa do Percebe en sí. O plato vai a ser como ano pasado, vai a ser o que é un plato de cerámica de buño impreso co que é da Festa do Percebe. No aspecto turístico, que efectivamente dar a conocer a nosa comarca a través dos seus produtos sempre é algo pois interesante para calquera administración, sino tamén polo propio produto, é dicir, eu creo que teñen un produto de máxima calidade en Galicia, e o feito de que o seu nome pois sone en moitos máis lugares pois fai tamén que o precio pois sempre poda ser máis acorde ca calidad, como antes decía, do produto que máis.